Unha vez que, personalmente, dende o eixo atlántico, comprobamos nas peaxes portuguesas que o dispositivo funcionaba. Por lo tanto, o dispositivo de interoperabilidade funciona. Unha vez que a carta que se adxunta dirixida polo director xeral da SETA, a patronal das autoestradas españolas, a ministra española de Fomento, confirmalle que o sistema está funcionando e que até agora non houve ninguna reclamación, temos que chegar á conclusión de que o que se está producindo é, digámoslo claramente, un boicot e unha sabotaxe por parte tanto de Brisa como de Audasa, que nunca mostraron disponibilidade ao cumprimento do acordo da Cimeira Ibérica. E, polo tanto, temos que decir claramente que se no plazo de 72 horas o problema non se resolve ou algún usuario portugués ou español é multado, o luns procederemos a interponer dende o eixo atlántico unha denuncia ante o comisario da competencia da Comisión Europea contra Audasa e Brisa para que se lles abra un expediente sancionador unha vez que non só están desobedecendo ou dilatando ou boicoteando un acordo da Cimeira Ibérica asignado por dos primeiros ministros, o que por si xa é grave, senón tamén unha directiva comunitaria. Calquer usuario que teña algún problema, que non dubide apoiarse con nós, que teremos moito gusto en asumir a defensa dos seus intereses directamente ante as autoridades portuguesas ou españolas.